Este é un texto meu da Choiva do Mundo que se titula 29 de novembro de 1953, Conto para non ser escrito. Este é un relato que a narradora considera que non ten calidade de abondo nin consistencia como para ser escrito. Fixo unha serie de anotacións sobre o argumento, aínda que finalmente optou por desbotalo e non escribilo. Malia todo, e dada a relevancia que ten para coñecer o carácter da escritora, a continuación reproducímolo conforme o que ela tiña pensado facer. Relato para non ser lido. O home cortou o teléfono e puxose a pensar, pero non había nada que pensar. A muller falara e falara como se unha nube se fose pechando sobre a cidade que morría de friaxe e non cheiraba a flores de laranxa, porque era a parte máis alonxada do mundo. O mundo é unha mestura de linguaxes, máis aló das linguas, máis aló das fronteiras, e el sabía que esa linguaxe semellaba un libro de etiqueta xaponesa, comprensível no incomprensível e extraño no que ao fin e cabo semella máis sinxelo. Os homes e as mulleres encheron o mundo desde hai máis de 6.000 anos e cans que semellaban humanos foron os poucos espallando a conciencia, a alma, a linguaxe e a historia. E agora xermolan os libros como margaridas, estrelas de manilio que nunca poderán ser contadas. E hai máis liñas de libros que segundos na vida para poder cansar os ollos nun anaco de resina que deixará de ser madeira para respirar silicio. Mirou o cadro da cidade de 20 millóns de habitantes pensando que a lúa desde a súa distancia non podía ler unha súa palabra do poema máis fermoso xa máis escrito. Que mágoa para o home non ser lúa. No fondo, no máis íntimo, non hai nada que ler e a muller non pensará nada. Cortar o teléfono, apagar a luz e pechar os ollos para dormir sempre nun conto que non ten fin.